A presidenta da Deputación recibiu esta mañá no Pazo Provincial o novo reitor da Universidade de Vigo, a Manuel Reigosa, un encontro que serviu para anunciar a convocatoria da Comisión de Seguimento para Novas Accións Universitarias. Un equipo moi potente, cheo de optimismo, de alegría. Eu lle decía o novo rector que na súa toma de posesión o seu discurso foi un discurso humanista, foi un discurso no que se defendía a alegría como unha forma de xestionar, neste caso, a institución universitaria, o pensamento como centro de acción da universidade, a atención ás persoas como un modelo de facer política universitaria. Efectivamente, dentro de nada se reunirá esta comisión de seguimento. Esperamos seguir avanzando na mesma liña, con transparencia e con coñecemento mutuo das dúas administracións para todo aquilo que sirva para mellorar as vidas das persoas, non? O novo reitor da Universidade de Vigo ten claro que o campus de Pontevedra é igual que o de Vigo ou de Ourense, xa que dixo que no seu mandato non haberá campus de primeira, de segunda ou de terceira. Isto ten que ver con unha organización que nos vai a levar tempo. Nos esperamos que ao final do mandato teñamos realmente, o falábamos na campaña electoral, un campus de primeira división, non? Isto supón que en canto se abra o mapa de titulacións, nos esperamos poder atraer algunha titulación nova a Pontevedra, que axude un pouco a pechar esa especialización de campus e que estableza sinerxias entre as titulacións ahora mesmo existentes. Esperamos traballar co Consello de Campus de Pontevedra, que ten que ser un consello moi activo, e esperamos acertar coa tecla. O reitor lembrou tamén que o mapa das novas titulacións está pechado e que as novas titulacións entrarán con esta nova reitoría a partir do ano 2021. Nos esperamos ser quen de facelo así. A titulación de deseño e creación é unha das dúas que se implantan novas na Universidade de Vigo. Se implanta, en principio, non este curso, sino o seguinte, perdón. O que pasa que, bueno, seguramente a mí me tería gustado que a implantación desa titulación non mermase o número de estudiantes no grao de Belas Artes. Pero, bueno, están así as normas de xogo e temos que xogar co que nos deixan, o que está organizado, e está organizado a nivel do sistema universitario de Galicia e, polo tanto, non hai moito que facer. Sobre a titulación de restauración, dixo que é algo que sona, pero que non pode adiantar nada, e sobre a Facultade de Enfermería, dixo que agarda poder crear este espazo canto antes. Temos algunhas dificultades de orde técnico porque neste momento temos 4 escolas adscritas, 2 en Vigo, que ademais unha é privada e outra é pública, temos a da Diputación, obviamente, e temos outra en Ourense. Entón estamos vendo como facelo dende o punto de vista técnico, que non é algo demasiado doado, pero sí que esperamos que é un obxectivo, creo que compartido, porque creemos que a Facultade de Enfermería debe estar na Universidade, que somos os que temos as competencias, coincidimos e ademais sei que imos contar coa axuda da Diputación. Xa falamos diso tamén na Xunta. Sí. Carmela Silva, pola súa banda, asegurou que a reunión tamén serviu para recordar cuestións establecidas no protocolo de colaboración entre a Deputación e a Universidade de Vigo. Neste contexto, Silva asegurou que a través deste protocolo marcáronse as áreas de cooperación para poñer en marcha estudos científicos que nos permitan poder tomar decisións axeitadas sobre cuestións que nos ocupan e nos preocupan, como a día de hoxe é a violencia de xénero.